Hola a todos e todas, saúdos de Lucía Rodríguez. Esta fin de semana estaremos de novo baixo a influencia das altas presións, cunha presión a nivel do mar de 1028 hectopascais. Así, durante toda a fin de semana, teremos ceos despexados, cubertos, só se acaso, por nubes altas e finas, como son os cirros ou os cirrostratos. Debido a estes ceos despexados, as temperaturas ten un alto rango de variación, sendo as diferenzas de temperatura máxima e mínima moito máis amplas que cando o ceo está cuberto. A previsión de Meteo Galicia danos unhas temperaturas máximas en liña cos que estamos tendo estes días, con mínimas un pouco máis baixas sobre os 5 graus centígrados. Como pode verse na previsión de Meteo Galicia ou tempo.com, non se agarda choiva ata metade de semana que ven. Os ventos serán frouxos e variables. A nosa previsión basease nos datos obtidos de Meteo Galicia, EMET, tempo.com e Meteofais. Saúdos dende o CPI de Ares e a gozar da primavera.